moita xente da que está por aquí me coñece, son Marina, moita xente me coñece como Marina Profe, fun mestra hasta o 2015 que me xubilei aquí no cole de Santa Mariña, e son un exemplo claro do que é a sanidade privada. Eu pertenzo á mutualidade de Muface, un organismo totalmente anacrónico neste momento, que debía de ter xa desaparecido, que era algo que propuña Podemos, que quería eliminalo, pero hai outros intereses que parece ser que non queren que se faga. Ben, eu vou a falar da miña experiencia personal na sanidade privada. Eu non me podo queixar dos médicos que me atenderon porque realmente non tuve ningún problema con eles. O meu problema foi con o seguro. O meu seguro era a Deslas. Ben, tiven a idea de cambiarme xa fai bastantes anos a Seguridade Social, pero a miña saúde pois me dou pequenos sustos, xusto máis ou menos cando había que cambiarse en xaneiro. E, bueno, algúns deles me fixeron permanecer un tempo máis na sanidade privada debido a que me estaban seguindo un proceso. Ben, eu o momento que decidín cambiarme foi no 2022, pero cando no momento en que me iba a cambiar, me descubriron un cancro de novo que xa tiña tido de mama. E nese caso, pois, tuve que pasar por unha operación un pouquiño máis forte, por quimioterapia. O triste é que moitos dos procesos que se necesitan facer no hospital hai que pedir autorización ao seguro que teñas, no meu caso a Deslas. No caso dos momentos que estás pasando mal porque xa recibes unha boa labazada cando che din que hai cancro de novo, e que chegues e che digan tes que ir a Deslas a pedir autorización para. E diste, eu non estou para pedir autorizacións para. Pois é que é o que hai que facer, non podemos facer outra cousa. Ben, cada sesión de quimio eu tiña que pasar por a Deslas para solicitar a seguinte sesión de quimio. Así foi todo. A parte, sabedes que nas sesións de quimio, posterior a quimio, sempre hai que tomar medicación. Esa medicación, algunha podes collela na farmacia, pero outra tes que solicitar outra vez autorización para que Muface che dé permiso para pedir unhas pastillas que noutros casos vos, que pertenecedes á Seguridade Social, vos las dan na farmacia hospitalaria. A mí non me daban na farmacia de Fátima, eu tiña que ir a Muface a pedir a autorización e despois me daban na farmacia. A primeira vez fun a Vigo, que naquele momento Muface estaba en Bouzas, no Porto de Bouzas. Despois a